Ola, eu sou Vanessa. Vanessa, a de pé de obra non. E ti, Lucía, non? Chegar aquí unha odisea, pero bueno, é o que temos. Puxémonos en contacto ca Vida Bella un pouco por conseguir o que temos pensado a longo plazo, non? Que sería facer unha plantación de mirabeis propia, nosa, ter algunha receita máis para sacar ao mercado cando xa teñamos feito o produto en sí. Moita presa lles vexo eu no de plantar mirabeis. Pois, esta é a finca. Carai, isto está moi verde, Eu non sei se non esperaría hasta o ano que ven para plantar. Bueno, espera un segundo. Hai que vos traer un fouciño, que senón isto, por lo menos ir liberando este. E aí está. Aquí este saca arames, espiñas, silveiras, todo inzado, ademais, e despois os arbustos que hai por ali. Antes de plantar debíades de desbrozar ben e enterrar toda esta maleza. Que sirve tamén de abono. A idea de que a broza esta, bueno, silvase demais, fose de abono, non o tiñamos en vista. Farémolo así porque realmente sí que é certo que nos está dicindo. Cal, enterrar, deixarlle pasar un ano polo menos para saneala. Pois a nosa idea de plantar xa vai a ser complicada. Creo que po ano non vamos a ter froitos a produción. Preparar un terreno ten a súa ciencia, non é chegar co tractor, fresar e xa listo para sementar, non. O que hai que facer é limpar ben o cu da árbore para despois que veña un tractor e o arranque todo. Desde abaixo, que vaya todo. Porque senón isto volve a sair. E non vos libraríades desto en anos, Non tiñamos nin ferramentas, nin a forza, nin a capacidade para facer, porque 3 traballadoras nada. Vistes porque vos dixen que había que traer o pico pequeno. Mira, raíz. E entonces, isto cosacho non va, pero despois sí. Pero mira, entón, canto diñeiro vamos a gastar aquí en arreglar esta finca? Porque xa hai que traer o tractor, a pala para arrancar as árboles. Pero ti non me dixeches que tiñas un irmán. Sí, pero teño que pagarlle. O meu irmán... Non che botou unha man ao fin de semana. Ten unha empresa e díceme, no, eres a miña irmán, pero hai que pagar. Vouche dicir, da familia, se queren beber viño, teñen que vir a traballar. Así que ti tamén, se queren pastas, se o facedes vos, sale moito máis barato, Pero non para este ano, para dentro de 2 ou 3. Claro. Ente que fai as pastas? Planificar. Tantos días de pasta, un paleira. Tantos días de pasta, un paleira. Con axuda suficiente, isto igual o levan rápido. Ora, un vasiño de agua que ben viña, A ver, vas ter sorte, porque trouxemos a merenda. Trouxemos unha chouriza. Agradeces, despois de estar todo o día nela. Non sabes ti ben. Pero, curiosamente, trae chouriza que eu nunca a miña vida a comín. A ver, queres probar o viño este que facemos na casa? Na casa? Claro, vamos a botar un grono. Que fas, viño branco ou tinto? Fago blanco e tinto. Entón podes dar a opinión. Sí. O que te parece? Estaba rico, era floxiño, moi bo para aperitivo, porque nos permitiu seguir traballando despois. Bueno, pois agora imos pensar. Traballo e coñecementos previos. Que sabedes de plantar o mirabel? Pois... A ver... Tampouco hai formación aquí realmente, e non o vemos necesario. Se nos vai indo ben, en principio, non vamos a facer. Hai que formarse na poda. Pero o mirabel necesitará moita poda. Se os queredes baixos e que non precise moita man de obra, que vos desde o tal tedes que guialos coa poda. O que me extraña é que queiran plantar mirabeis e que non saiban nada do seu cultivo.